Ola a todos e a todas, acompañadme a facer un colacao. O primeiro que necesitamos é un cazo pequeno ou grande, eu collen este que foi o primeiro que encontrei. Despois do tazo necesitamos unha taza, eu collen esta, que podes coller calquera taza. Tamén necesitaredes un pouco de leite, miña leite enteira, pero pode ser semidesnatada ou desnatada. E, por suposto, colacao. Eu teño colacao marca branca, pero pode ser o colacao normal ou calquera outro tipo de colacao. Bueno, o primeiro que vamos facer, o que eu fago, é echar o leite na taza para saber a medida. E despois de botar o leite na taza, o botamos no cazo, con o que echamos antes na taza. E o poñemos a calentar. No meu caso, a cociña é de vitrocerámica e vou poñer o 9 de potencia. E como sabemos que xa está lista a leite? Pois mirade, está botando humo e o cambiamos de sitio para que non siga fervendo. Agora que a leite está quente, eu botolle 2 cucharadas de colacao. Unha e 2. Despois de botar as 2 cucharadas de colacao, collemos algo para poder batelo. E o batemos hasta que quede completamente mezclado. E agora, despois de que a leite, despois de batilo, este quente, o botamos na taza. E despois de echalo na taza, o seguimos removendo. E así como se fai un colacao con leite.